Ola e benvidos a sexta edición do Tico Diario, un informativo diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É venres 2 de febreiro e comezamos con a noticia da semana, da man do noso compañeiro José Manuel Real. Bos días, José Manuel, que noticia nos traes hoxe? Bos días, Roy. Pois vedás, con motivo do Día Internacional da Paz, esta semana celebráronse numerosas actividades en toda a provincia. Unha delas foi a Guerrilla da Paz, un proxecto do Museo Provincial no que participan alumnos de primaria. Se queres saber en que consistiu, atento a esta noticia. Rencor, armas, fronteras, engano. Verbas duras como as pedras que forman este muro, un obstáculo que no Día Mundial da Paz un grupo de escolares derrubou con... Amor. Cando fala sempre do amor e a sinceridade. Con amor. E con bicos, moitos bicos. Neste caso de agradecemento, de ledicia logo de escoitar un conto de paz. Analizaba os suelos, el silencio. A cousa que máis me gustou do conto que fala de que as persoas non teñen que estar en silencio, deben expresarse. Vimos aquí a palabrar la paz, a decila en palabras, para que non se esquenza, para que non se olvide que é un obxectivo noso de cada día. A artista educadora falou aos nenos e maiores dun oficio singular, o de palabreiro. Na etnia Wayuu de Colombia chámase desa maneira, palabreiro, palabreira. É a persoa que no fragor do conflito leva as razóns dun bando ao outro, de tal maneira que se poda chegar a un acordo que non haxa nin gañadores nin perdedores. Alumnos de primaria do Colexio das Gándaras e de Educación Infantil da Coruña compartiron actividades no Museo de Lugo. Hicimos un muro en la entrada con palabras negativas que los niños tienen que destruir y después está formado un camino con aviones de papel, botellas, llaves, piedras con palabras positivas para como dar alegría y lo que significa la paz. A palabra as palabras que nos separan, palabras que nos unen, de feito derribarán eses muros de palabras que temos que derribar. Teremos tamén palabras que hai que airear, palabras que nos alumiñan e que hai que seguir. Entón, hoxe todo o museo, xuntas e xuntos, traballando pola paz. A iniciativa incluíu unha visita á colección de arte africana de Xoan Anllo, traballador da ONU, explicando que a ONU, o papel que xoga a ONU, o papel que xoga o tecido social e as ONGs. Verbas pacificadoras sobrevoaron os xardíns do Museo de Lugo, escritas nos avións de papel feitos polos escolares. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora a Chantada. Ali está o noso corresponsal Raúl Palacios. Raúl, hola, por que estás hoxe aí? Ola a todos e todas. Pois veredes, efectivamente estou na parroquia de Santiago de Arriba, no concello de Chantada. Nesta localidade do sur da provincia ven de comezar o entroido Ribeirao co domingo Lembedoiro. Trátase dun dos carnavais máis ancestrais de Galicia e tamén un dos máis coloridos, como poderedes comprobar no seguinte vídeo. Atravesan polas hortas de Santiago de Arriba. Os volantes fan soar as campaíñas na compaña de maragatos e mecos e traen parte da colleita deste ano. As máscaras do entroido Ribeirao volveron a Santiago de Arriba o domingo Lambedoiro. Ante todo que non morra esta tradición, sobre todo o que sempre decimos, que sea moi coñecido pero non masificado. Gústanos o noso, no sitio onde foi toda a vida, a disfrutalo ca xente que verdadeiramente arma o entroido rural. Os fulións de Vilariño de Conso chegaban por outra das corredoiras seguidos de gaiteiros e tambores. Os peliqueiros de Campo de Cerro corrían detrás. Nós imos correndo por unha rúa, por unha calle ou por unha avenida e nós o que non podemos permitir é que naide se meta no noso camiño. A parte característica é o pantalón, a chaquetilla, a careta e os chocallos, le chamamos. É todo artesanal, a careta é feita á man, é de madeira. Os boteiros acompañaron os fulións de Viana do Bolo. Antes dicíase pois que o meu personaxe boteiro era para espantar os malos espíritus. Está feita de madeira pola parte de abaixo, que é a cara, e a parte de arriba, que é o que lle chamamos pantalla, é de ferro coberto por papel. Papel picado, que fai pois esta forma. As personaxes propias do entroido Ribeirao compartiron troula coas máscaras ourensáns, todas elas cunha longa tradición. Son da bandeira
Ali é o Entroido da Ulla, que xa é outro persoeiro, non son os peliqueiros, nin... ali son os xerais. Vou a Laza a Castro, pois é outro Entroido totalmente diferente. Bueno, todos teñen algo en común, pero son diferentes. Hai que vivilos. A recuperación do Entroido Ribeirao polos veciños de Santiago da Riba ten futuro coa infancia. Somos volantes do Entroido Ribeirao. Os volantes levamos campanas na cintura para facer ruido. A festa popular que precede a Cuaresma seguirá o vindeiro domingo corredoiro na aldea. Xa empezamos pola mañá a visitar os veciños de bodega en bodega, de casa en casa, a probar o viño novo, a ver como saliu este ano, e de paso esos chourizos e ese touciño, a ver que tal saliu das matanzas. E conta con 2 xornadas máis, o domingo e martes de carnaval. Que boa noticia e que bonito é o carnaval. Sigamos con o noso informativo. Chegamos agora a Ticonquisa. Hola a todos. Hoy atópome rodeado dos meus compañeros que me van a responder a esta amable pregunta. Cal é a tua canción favorita? Non sei. Sí que sabes, dila. Despacito. Por que? Porque é moi bonita. Oh, moi ben, a miña tamén. E a ti? Cal é a tua canción favorita? Échame la culpa. Por? Porque es genial. Moi ben. E agora, a esta amable señora, me cago en todo. Amable, cal é a tua canción favorita? Non sei. Di unha calquera. Una. Que non sei. Di unha cualquiera. Ondiñas veñen. Por? Gústame moito. E para rematar por hoxe, vamos a preguntar a esta amable persona, que é moi boa. Escápate conmigo. Por qué? Porque se identifica conmigo. E aquí tedes as respostas dos meus amables compañeiros. Hasta outra. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas aos participantes de Ollas Leiras Pulpeiro de Lugo pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora coa información do tempo. Boas tardes, espectadores de Toque do Aéreo. Novamente, como José Antonio segue de viaxe por Madrid, serei eu quen informe do tempo. E comezamos coas imaxes do satélite Meteosat. Podemos observar aquí no noroeste peninsular unha célula borrascosa, que se nota porque xira á esquerda, e iso implica que vai haber unha baixada de presións, e as capas da atmosfera enfriarán toda a superficie. Polo cal, un descenso xeralizado de temperaturas, como podemos ver no seguinte mapa de Galicia. Ese mapa está mal. Toda esta zona vai estar cheo de treboadas, maruxía, mar de fondo, de componente norte, ondas de 5 metros, e por interior podemos atopar neve por enriba de 400 metros. Vamos ver agora o mapa de Lugo. Sigue estando mal. Aquí arriba, precipitacións, néboas, nevoeiros. Por Lugo podemos atopar neve por toda a tarde, pola noite reducirase a visibilidade. Nada máis, boas noites, ata mañá.